circunstancias, es que producieron un conjunto, ¿no? O cambio total de panorama, ¿no? En toda América Latina, especialmente en América del Sur, hay un que eleva incluso el nombre del Frente Amplio, de Uruguay. No sencillamente hablábamos de hacer un Frente Amplio, como luego decimos un nuevo proyecto común, porque hay personas que consideran que Frente ya no vale, porque decirse Frente piensa en un bloque actual, que una Frente y cómo está un bloque. Entonces, todas estas cosas hay que lucidarlas tranquilamente, sin que haya rótulos que deformen lo que se pretende hacer. Okay. Entonces, ¿cómo se procede? Mediante suscitar a formación de grupos de trabajo, de grupos de base, a nivel local, a nivel de ciudades, a nivel comarcal, que precisamente sean grupos que se constituyen haciendo convocatorias a que todos los ciudadanos que estén de acuerdo en ir a la creación de un nuevo proyecto de esas características democráticas y participativas y con los dos hechos de la cuestión nacional galega y el centro de gravedad en la izquierda, bueno, pues que participen y entonces que se vayan en ese proceso, por una banda, aportando ideas sobre los contidos ideológicos y políticos que tienen que tener o novo proyecto político, a nova alternativa política, y también sobre o diseño interno, sobre la cuestión de cómo se fa esa organización. Y que todo eso, que todo eso vaya siendo, dando lugar a algo que luego se pueda refundir a nivel nacional galego para tomarnos asamblearemente, en su momento, a decisión de constitución de eso de, por tanto, das normas que de organización, tanto dos contidos básicos os hechos fundamentales do proxecto político. E esta é a liña na que estamos. Evidentemente, como encontro, facemos este labor e temos as nosas ideas. Temos documentos aprobados asamblearemente nas asambleas, etcétera, incluso os que se presentaron dentro do BNG, onde xa esbozamos como vemos nosa cousa. E, por tanto, son nese proceso e imolas aportar esas ideas como encontro. Pero o que non queremos é que a dinámica sexa, que nos como encontro decimos, mira, nos queremos facer isto, que nesto de acordo que non, sino que no propio proceso de que cada quen aporte as súas ideas, nos aportemos as nosas e de aí vayan saindo, por tanto, de abaixo para arriba, de unha maneira o máis aberta posible, pois este deseño. E sin demasiadas suxerencias. Non somos conscientes de que hai no horizonte convocatorias electorais a xiña. Non somos conscientes. Pero, nos queremos que a propia xente que participe nesa tome as súas decisións ou faz súas propias respecto de que maneira se debe reaccionar ante unha convocatoria, por exemplo, anticipada das eleccións. E que iso non se trata de poñer o marcha ao para montar unha alternativa electoral, porque entón pasamos por arriba. Trata de poñer en marcha ese proceso que pero que ese proceso avance o máis rápidamente posible e teña a suficiente xa masa crítica para que, no caso que se convoquen anticipadamente eleccións, poñeron por outono, se esteña condición de, sobre esas bases iniciais, propoñer unha alternativa electoral que tamén procure ter o seu espacio de presencia nas institucións, nas que cada vez creemos menos, pero nas que hai que actuar para precisamente que se chama caixa de resonancia e trabalho que se paga a sociedade. Isto, esencialmente, é o que vos diría. E a partir de aquí, isto é o que quero dicir simplemente para rematar a miña intervención, por suposto. Non, continuamos. E que quero animarvos a que participedes. Quero animarvos tamén a que os que consideredes que a mellor maneira de participar neso é integrarse no conto con os integredes. Nos non imos facer un proselitismo, non queremos identificar a cosa, pero tampouco imos decir que non queremos que a xente. Sería estúpido, ¿no? sería hipócrita, ¿no? Pero, sobre todo, a que participades, que contribuades a difundir esto, contribuades a que a xente participe, a
ainda que só seja que veña a unha xuntanza, a unha sesión para escoitar, e se lle parece que é interesante continuar, senón, deixo que, por outra parte, faremos todo o posible por contribuir a que esa realidade sexa tal cousa, sexa realidade, canto antes que sexa efectivamente de amplio espectro, que sexa o máis democrática posible e que, sobre todo, que dea resposta e que empece a dar resposta tamén aos problemas concretos que hai, sexa a cuestión do paro, sexa a cuestión da destrucción da sanidade pública, etc. Estar neso, non se trata de facer un proceso no que discutimos, debatimos, dialogamos, como se fose un seminario de universidade, non? Hai que tener en conta que están pasando cosas e que hai que ir dando respostas e que hai que posicionarse a nivel comarcal sobre os problemas comarcales, a nivel local sobre os problemas locales, naturalmente, a nivel nacional, falemos de todo isto, evidentemente, a nivel incluso de que está pasando na Unión Europea. Por tanto, combina o que a reflexión coa acción, de acordo? Que o que se chamaba nos meus tempos da terminología da esquerda a praxe, non? O pensamento e a práctica. Por tanto, reflexionar é actuar, non? Non como nos pasou unha vez tamén, que acabo. Cando xa non era por todo o goberno legal, pero ainda era presidente, e ante unha situación moi seria que se abriu despois das eleccións do Ministro de Transportes, e a executiva, e dixen, temos que reflexionar sobre estas cousas, porque hai fenómenos que non podemos controlar, que son variables externas e non podemos controlar, pero hai outros que, dependen de nós, hai que reflexionar sobre eso. E alguén da executiva dixo, que queres, que paremos todos dos meses para reflexionar? Non, eu contestei, non. Como que lo decía, non sei xeras, ni explotar, ora sentiros, estamos en guerra, hai que reflexionar. Isto é a cuestión, reflexionar é dar paus, pero as dúas cousas combinadamente. E agora, o que prefiro é que haxa un turno que se abra, para que vos poidades falar. Hai unha situación que eu me descarciero, non vos estar de fe, algo que non sei como tente nesa banqueta, pero senón, Pero pasamos a... pasamos o micro, e quen queira falar de aquí, falar de aquí, e quen queira falar de abaixo, falar de abaixo.